Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia. Coa voz enlatada e gravada de don Manuel Meilán damos comenzo a nosa audición de hoxe. 23 de novembro, está comigo Ana Lorenzo. Moi bons días, Ana. Hola, bons días. Bueno, cando queira empezamos con este tema musical. Recollemos, amigos, un artigo publicado no xornal La Voz de Galicia e que firma a escritora e amiga Guadalupe Vázquez Formoso. Parte dese editorial di algo así. Este mes de novembro ten 3 ou 4 datas moi importantes, xa que cada unha delas vai da man da outra. O Día de Difuntos, que celebramos o pasado día 2, o Día da Infancia, o 20 de novembro, e o Día contra a Violencia de Xénero, que é o 25. Calqueira destas datas ten unha tremenda cuota de sentimento, de sensibilidade e de respeto. Pero no Día da Violencia de Xénero, que se celebra o vindeiro martes, a chamada é clara. É dicir, que as voces das mulleres non sexan versos calados, nin berros ao aire que nadie escoita, escribe Guadalupe. Que sepamos escoitar e protexer tamén a infancia, que é o noso ben máis sagrado. Por iso que cada berro, cada pequena luz que encendamos, sexa como unha promesa de que non permitiremos que a indiferencia nos adormeza. Porque cando unha muller ou cando un neno son feridos, soa un temblor na terra. E ese temblor é o que debe empuxarnos xuntos a romper de unha vez para sempre ese ciclo de violencia e de silencio. Só así poderemos falar de un mes de novembro que non tolla tanto, porque un neno vive a angustia da súa nai e faina propia. Non sabe distinguir entre o adecuado e o injustificable. España, e con el Galicia, é este ano dona dun triste récord, pero tamén se confirma que as mulleres están cada vez máis conscientes á hora de denunciar. Aínda así, según un estudio do Ministerio de Igualdade, as mulleres tardan en denunciar unha media de 8 anos. Por qué? As causas son moitas. O medo á reacción do agresor, a situación precaria económica e a vergoña de reconocer que se tolerou hasta ese momento. E que podemos facer? Según os expertos, primeiro, educar ben aos adolescentes e ter en conta o perfil do maltratador. Solen ser educados, amables, respetuosos, lobos con apariencia de cordeiros.
que queren ter o control de todo e son expertos manipuladores e nada empáticos, desmedidos nas súas reaccións. Esta escalada de violencia, según os técnicos, comeza con actos que parecen inofensivos, pero non o son. Por iso, o 25 de novembro, pasado mañán, é unha data que non deberíamos ter que celebrar. Por tanto, hoxe, enviamos o noso respeto ao Día Internacional da Violencia de Xénero, co forte desexo de que o mes de novembro sexa tan sollo o mes dos difuntos, pero desos difuntos que morreron entre o amor e a paz, e non entre o odio e a violencia. Cicatrices non fallado pra queimar, sabendo que é posible que retornen sen chamar, mas non penso en trincheiras, canón, granadas nin fusil. Renuncio a máis defensas, vivo nun eterno abril. Berro se me berran, non escondo a miña voz. Vendo amor a terra e morte crúa pra o feroz. Aquel que cree que outra outro eu han de calar. Impugno testamento que me obriga a venerar. E eu xa non quero concordias de papel, nin revoltas fatais en carabel, nin panexíricos despois da humillación, nin paliativos en lugar de curacións. Xa non máis rendas de corcel, nin días de cal, nin luas de fel, nin militar na adoración, nin acatar máis silencios. Lembro días de guerra con culpáveis e perdóns, enriba do xeonllo sendo carne de canón. Mais vinlle a pelo lobo, confesei, vin, resucitei. Non teño máis principio que matar antes que morrer. E eu xa non quero concordias de papel, nin revoltas fatais en carabel, nin panexíricos despois da humillación, nin paliativos en lugar de curacións. Xa non hai rendas de corcel, nin días de cal, nin luas de fel, nin militar na adoración, nin acatar máis silencios. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo.
Amigos, temos o gusto de ter hoxe aquí nesta mesa de traballo a Rafael Rey, o sociólogo, un home moi querido aquí tamén en Sempre en Galicia. Rafael, moi bons días. Bos días, Benvido, gracias por vir. Pero Rafael veu na compañía de unha socióloga, Paloma Moré, que é profesora titular do Departamento de Socioloxía e Ciencias na área de investigación da Universidade da Coruña e que tamén está aquí en Montevideo con nós hoxe aquí en esta mesa de traballo. Moi bons días tamén para ti, Paloma. Bos días, Toni. Gracias por estar aquí con nós e por estar en Montevideo, porque o teu traballo é realmente importantísimo nos anos de hoxe, ¿no? na vida de hoxe, porque a socioloxía hoxe ten un traballo realmente moi importante. Podemos empezar a falar por eso da violencia de xénero, Paloma, se che parece, que foi o tema que tratamos no noso editorial. Como se leva iso? Como é posible que no siglo XXI haya así... Ya, gracias, Toni, por tus palabras. Sí, a verdade é que a violencia de xénero é unha lacra na sociedade actual. Verdadeiramente hai que poner todos os medios para eliminar esta situación. É posible porque aínda nos días hai unha socialización de xénero moi forte que é presente en todas as etapas del ciclo vital, ¿no? Entonces hai unha cultura, digamos, de la violencia contra las mujeres que, aunque tratemos de librarnos de ella y que se han hecho muchos esfuerzos institucionales en los últimos años, sobre todo desde la aprobación de la ley contra la violencia de género en el año 2004, sigue todavía estando presente, ¿no? Entonces hay una labor educativa bastante importante a hacer en las generaciones presentes e futuras. A cultura ten moito que ver en isto, non? A preparación cultural, sobre todo na xente xoven, como sobre todo a xente xove. Es cierto que, aunque nos parezca extraño, hai unha vuelta, sobre todo de la mano de las redes sociales y de las generaciones más jóvenes, de prácticas violentas, aínda que sexan a esfera digital, pero hai unha vuelta hacia esa cultura de la violencia contra las mujeres, al acoso, a las agresiones en las redes, a ridiculizarlas, al insulto, que va un poco de la mano de esa cultura de la violencia que tenemos, por desgracia, muchas veces en las redes sociales. E que papel xoga a socioloxía en todo isto, Paloma? Pues la sociología trata, digamos, de analizar los porqués, las causas de todas estas situaciones de violencia y tratar de buscar formas de cambiarlo, ¿no? De hacer investigación para conocer mejor y para tratar de paliar esas situaciones tan indeseables como es en este caso la violencia de género. Estás traballando entre a Facultade Coruñesa e a Facultade de Humanidades de Uruguai. O teu papel, o tema que te trae sí, é o cuidado das persoas maiores, ¿no? Contanos un pouquiño de que vai a cousa. Sí, yo específicamente las investigaciones que realizo están centradas en el sector de los cuidados de larga duración y la atención a las situaciones de dependencia, ¿no? No solamente, digamos, los cuidados abarcan a las personas mayores, abarcan todas las personas de nuestra sociedad, pero que duda cabe que es mayor la incidencia en las situaciones en las que las personas pues son más vulnerables, ¿no? Entre ellas pues las edades más avanzadas y las situaciones de dependencia. Este es uno de los grandes retos sociales que tenemos en España, en Galicia en particular, pero en todas las sociedades del mundo, ¿no? Estamos en un momento en el que, por suerte, la longevidad es una realidad, ¿no? En nuestras sociedades. Claro. En España, por ejemplo, la esperanza de vida de las mujeres está por encima de los 86 años, la de los hombres por encima de los 81. Esto es una maravilla, ¿no? Históricamente hablando, es un éxito, pero claro, plantea retos sociales importantes, ¿no? Entonces, uno de ellos es los cuidados, ¿no? La atención a esas situaciones en las que las personas pierden sus posibilidades de valerse por sí mismas, ¿no? Y que necesitan con mayor intensidad una atención, ¿no? ¿Qué pasaba? Que tradicionalmente este trabajo lo han realizado siempre las mujeres en el ámbito familiar, de manera no remunerada y de manera invisible. Claro. Una carga de trabajo pues muy importante, ¿no? Y que, digamos, aparecía silenciada mientras las mujeres lo hacían de manera no remunerada. Claro, ha habido grandes cambios sociales, las mujeres no están tan disponibles, trabajan en el mercado laboral, las familias han cambiado mucho, cada vez tenemos menos hijos, tenemos menos parientes, vivimos más lejos.
Entonces, claro, bueno, y aparte los avances del feminismo, ¿no? Que tampoco supuesto. el destino tiene que ser cuidar y nada más, ¿no? Entonces tenemos un gran reto social ahí para visibilizar y para dignificar ese trabajo de cuidados, para remunerarlo bien. Actualmente en el mercado de trabajo remunerado, esos trabajos de cuidados los continúan haciendo las mujeres mayoritariamente, a más del 90%, en gran medida mujeres migrantes, mujeres inmigrantes en España y en Galicia, ¿no? de provenientes sobre todo de América Latina, mujeres que tienen condiciones de trabajo pues muy malas, ¿no? Mucha precariedad, y esto repercute sobre la calidad del cuidado, porque cuando tú estás de manera precaria trabajando, pues por ejemplo, pues en el empleo del hogar, ¿no? En el servicio doméstico, pues qué duda cabe que el cuidado se resiente también, ¿no? Y por supuesto por dignificar esos trabajos. También, de hecho, en Galicia, hace un par de años hicimos con mis compañeras del equipo ESOMI un trabajo sobre mujeres cuidadoras en el mundo rural en Galicia, con Raquel Martínez Buján, con Antía Eijo, Noelia Teijeiro y Julia Nogueira. Hicimos un trabajo muy bonito para la Xunta de Galicia, en el que mostramos cómo las mujeres no ámbito familiar continúan llevando el peso de los cuidados, ¿no? De manera no remunerada, invisible, muy agotadas, muy sobrecargadas, mujeres que dedican toda su jornada, ¿no? A cuidar de personas dependientes, y esto no puede ser así. Tiene que haber más apoyo de la política social, ¿no? Más apoyo para que haya una corresponsabilidad entre los distintos actores sociales, entre las políticas públicas, ¿no? Entre las administraciones públicas, el mercado, ¿no? Que puede prestar apoyos, las familias en corresponsabilidad, incluyendo también a los varones de las familias, y también la comunidad. Hay que abrir también a que la comunidad, las redes de vecinaje, presten también cuidados, porque lo que no puede ser es que sea solamente mujeres empleadas en condiciones de precariedad o mujeres en el ámbito familiar en una sobrecarga absoluta, ¿no? Aquí también vemos las lagunas de la ley de dependencia en España, ¿no? Que realmente tiene muchas lagunas, tiene unas listas de espera muy largas, la atención, la ayuda a domicilio está muy bien valorada, pero son muy poquitas horas al día, 2 o 3 horas al día para situaciones de máxima dependencia. Las residencias, que es uno de los temas en los que yo más trabajo, que estoy iniciando ahora un proyecto sobre esto, también tienen muchas condiciones de precariedad. Fijaos que hay una lista única para las plazas públicas en residencias en Galicia. Entonces, tú vives, imagínate, en Santiago, pero te pueden mandar a tu familiar a una residencia en Viveiro o en Chantada, en Pontevedra, ¿no? Claro. Y esto para las familias y para las personas dependientes es absolutamente terrible. Entonces, bueno, estas son las líneas en las que yo investigo. Por suerte formo parte del proyecto Incasi, en el que está también Rafael, nos puede contar un poco, y que es un proyecto europeo que genera redes de intercambio entre profesores e investigadores para poder movernos por distintas universidades latinoamericanas y europeas y poder contar, hablar de nuestros trabajos, y eso es lo que me ha traído a Montevideo, a la Facultad de Ciencias Sociales. Sí, no, Paloma Moré, que trabaja na Facultade de Socioloxía da Coruña, está aquí en Montevideo traballando con nós na Facultade de Ciencias Sociales, no Departamento de Socioloxía, no marco do proxecto Incasi, que nas siglas en inglés quere decir, traducido, Red Internacional de Análisis Comparado das Desigualdades Sociales, ¿no? Es un proxecto financiado por la Unión Europea, nos proxectos Horizon. É un proxecto de 1.600.000 euros. Hai involucradas 14 universidades europeas e 11 universidades de América Latina e o Caribe. A finalidade é justamente comparar as desigualdades. Claro, eso es. Que ocorre, desigualdades hai en Europa, hai en América Latina, e ainda que haxa menos pobreza ou que sexa, hai desigualdades. Estamos tratando de comparar cales son as políticas sociais en cada país, as desigualdades socioeconómicas, pero tamén as desigualdades de xénero, de raza, no marco de eso imos nós a Europa, veñen eles para aquí, temos a fortuna de que a Universidade da Coruña está en esa rede, non? Porque a Universidade da Coruña é a única que ten socioloxía en Galicia, non? Entón, pois, a partir de aí é que temos xa viñera outra vez Leder Piñeiro, agora
estamos con Paloma, que no es en galega, pero trabaja en Galicia. Por eso... Paloma, hai paralelismo entre as dúas sociedades de Uruguai e de España? Hai algunha semellanza no trato dos ancianos, é iso? Hai moitas semellanzas no sentido que a desigualdade de xénero é a mesma. Claro. É completamente a mesma. No Uruguai tamén son as mulleres as que teñen a carga, a responsabilidade dos cuidados. Eso, sin duda. Hai semellanzas tamén no sentido que Uruguai é unha das sociedades latinoamericanas que ha tomado en serio o tema dos cuidados con o sistema nacional integrado de cuidados, ¿no? Que ha sido realmente pionero a la hora de abordar esta temática. Y bueno, yo no soy experta en el sistema uruguayo, ¿no? Pero sí que me da la sensación de que hay una semellanza, un paralelismo, no sentido que está muy bien tener as políticas, é un paso moi importante. En España tamén tenemos políticas como o sistema de atención á dependencia, pero o problema é como implementalas. E para iso é necesaria unha dotación económica importante. Claro. Os cartos, o tema dos cartos é uno dos... A diferencia entre países ricos e pobres. eso sí, Pero aínda que España poderíamos consideralo un país rico, os cartos destinados á atención á dependencia son pobres e son poucos, e son menos dos que realmente sería necesario, porque fíjate, o sistema de atención á dependencia se crea a finales de 2006. Vamos a decir que comenzó en 2007. Ya se preveía que en 2015 se llegara a dotar de un 1% do PIB. Sin embargo, estamos en 2025 y no hemos llegado a ese 1%. Unha cousa en común é que tanto Galicia como Uruguai son sociedades moi avellentadas. E a taxa de fecundidade é moi baixa. Agora, no último censo, xa vimos que en Uruguai nacen 1,3 nenos por muller, máis ou menos parecido a España e Galicia, que son unha sociedade. Por eso hai que ter moitas políticas para atender a dependencia dos vellos, non? Son sociedades comprometidas, eu penso, coa igualdade de xénero, as dúas, non? Entón, é moi importante non só falar da igualdade, pero tamén introducir políticas que posibiliten esa igualdad, porque mientras no se soluciona el tema de los cuidados, si las mujeres siguen teniendo que cuidar 24 horas en el ámbito familiar, no van a poder, no puede haber una igualdad, ¿no? Entonces, para pasar de la palabra al acto, es muy importante atender este tema de los cuidados. Y además, esas sociedades tan envejecidas, como son Galicia, Uruguay, hay que ver también que las personas que llegan a las edades más longevas y que son quienes realmente necesitan esos cuidados, las 3/4 partes son mujeres. Falabas antes, Paloma, das residencias. É unha solución a residencia, porque hai un desvincúlase da familia tamén a unha persona maior, non? Claro, é un tema controvertido, pero eu penso que son necesarias. Porque estamos hablando que Por regular, a persona anciana foi a que formou unha familia. Que a residencia aparta de alguna maneira desa familia, sí, ¿no? Pero llega un momento que as situaciones de dependencia hacen necesarios unos cuidados que no son posibles en el ámbito familiar, y una adaptación realmente. No estamos hablando de una persona que está integrada en su entorno, en el sentido de que hace una vida más o menos autónoma, que necesita ciertos apoyos. Yo pienso que hay que retrasarlo lo máximo posible, pero llega un momento que estamos hablando de personas muy frágiles, muy vulnerables, que necesitan atención durante 24 horas al día, y esto es muy difícil mantenerlo en un hogar. Vemos también que han aumentado muchísimo los hogares unipersonales. Muchas veces son de personas mayores. Los hijos están lejos. Hay muchas personas ahora, las familias han cambiado mucho, decía antes. Claro. Hay muchas personas mayores que no tienen pareja, se divorciaron en algún momento, no tienen pareja, no tienen hijos, non teñen fillos, exacto. Non teñen fillos. Cando sexa a miña xeneración la que estará allí en esa situación de tener 90 años, mucha gente no va a tener. Pero a soledad tampouco é unha solución. No, hay que luchar contra la soledad no deseada, por supuesto, eso es muy importante. Pero sí que pienso que tiene que posibilitarse que existan unas residencias dignas, en buen
en buen estado en el sentido de que, porque están en buen estado, quiero decir, son lugares limpios, son lugares cómodos, son lugares que están bien, tienen que pasar unos criterios en España para poder acreditarse, pero hace falta más personal, que el personal no esté agobiado porque no da abasto con todo lo que tiene que hacer, porque cobra 1.000 y pico euros, que no le llega a fin de mes y tiene que tener después otro trabajo, tiene que posibilitarse eso. Pero por supuesto, ahora actualmente en España, en Galicia, se ha introducido una estrategia a nivel político, una estrategia para aumentar los cuidados en el entorno del comunitario. Se llama la estrategia de desinstitucionalización, es decir, para mantener a las personas en su ámbito, en su entorno, o máximo posible. Pero, claro, esto no puede repercutir, solamente no puede basarse solo en que haya una mujer que pueda llevar a cabo esos cuidados las 24 horas del día, porque en la mayoría de los casos pues no lo va a haber, ¿no? Hay que buscar una alternativa que consiga cubrir todas esas dificultades, esos retos que tenemos. A socioloxía estudia os grupos humanos, ¿no? En todas as calidades, porque hai un grupo humano que vive no rural e outro que vive na cidade que ten máis posibilidades de estar mellor atendida, ¿no? Tamén en Galicia mírase hacia o rural en este sentido. Iso é moi importante porque en Galicia gran parte da población maior vive no rural. Eu penso que non se mira moito, non se mira moito dende as políticas, hai que incidir máis para lograr esa igualdade no ámbito rural, facilitar que haya servicios. No estudo que eu citaba anteriormente, un dos problemas era ese, ¿no? Que os servizos non chegaban ao medio rural e que, claro, é importante que lleguen a todas as persoas. Escribe Guadalupe na Voz de Galicia, no periódico La Voz de Galicia, e di ela, un neno vive a angustia da súa nai e faina propia. É así? Por suposto, por suposto. Ten que ser un neno ou pode ser unha persona, por exemplo, allea a esa persona que está necesitada? Por exemplo, os cuidados paliativos son importantes dentro da socioloxía, sí? Sí, claro. Tamén é importante... desde la sociología de la salud y desde la sociología de los cuidados también se aborda que es importante tener pues eso, unas condiciones de vida dignas durante todo el ciclo vital, y esto incluye también a las personas que están en situación de cuidados paliativos. Rafael, ¿cómo está pasando todo esto en Uruguay? Paloma falanos de Galicia, ¿verdad? Sí, ¿Cómo? Sí, Uruguay, como decía Paloma, co Sistema Nacional de Cuidados fixo un avance importante no tema dos cuidados, pero como tamén falaba Paloma, faltan cartos, non son suficientes, non? Tamén o que ocorre que, como decía Paloma, as familias van cambiando, non? Eso que Galicia é tamén Uruguai son países moi familisticos, non? Donde a familia ten unha importancia, pero hai tres pilares. Un pode ser a familia, outro pode ser o catro, a comunidade, o Estado e a familia, non? Entón, pois hai que articular, hai que ver hasta que punto a familia podese facer cargo, se é posible, hasta que punto a comunidade, non? A comunidade local, os veciños, tamén hai xente que poderá mercar os cuidados privados, eso tamén, ou o Estado intervir para cando a persoa non ten outros apoios. Entón a idea é en cada situación tratar de buscar a mellor solución, por eso fálese dun sistema integrado, non? Esto es o que se está facendo en Uruguai, pero Uruguai, como decía anteriormente, Uruguai tamén é un país moi avellentado, non? Sí. É coa contra de que Galicia aínda recibe migrantes. Uruguai empezou agora, pero moi pouquiño. No último censo, máis ou menos 3% de migrantes. A nós parecenos moito, porque desde o ano 50 que non recibimos moita, pero son pouquiños comparativamente. España anda por 10% de migrantes, máis ou menos, ou 10 ou 12. España ten a posibilidade de rejuvenecerse con xente de fora, pero nós aínda non. Entón, pois non hai maneira de
está o tema da seguridade social, tan Claro, falado, claro. quen vai pagar as pensións. A propósito de eso, Paloma, a propósito de eso, eres experta en migración, ¿no? En migración e sociedade. Fálame un pouquiño de eso. Porque, claro, Sí, un migrante que ven de moitos sitios, de un sitio determinado, non sei, de Senegal, e cae na Coruña. Claro, Está vendendo pañueliños de pronto nun semáforo, pero ese tamén se protexe, debe protexerse como... Claro, por supuesto, hai que integrar, digamos, hai que facilitar que as persoas migrantes teñan unhas condicións de vida dignas na sociedade de destino, ¿no? Aquí en Uruguay sabéis mucho también de Claro. migración, ¿no? Por la historia migratoria, y de la misma manera que aquí hoy en día todavía son fuertes las asociaciones de antiguos migrantes, ¿no? Claro, Gallegos, sí. por ejemplo, o incluso tenemos Siempre en Galicia, ¿no? Que nos está aquí actualizando esta historia migratoria. También los migrantes que vienen hoy en día a España, es muy importante las redes migratorias, ¿no? No es solamente la persona que llega aislada, que no conoce a nadie. Generalmente se crean también vínculos y redes, comunidades importantes que se articulan para facilitar ese proceso migratorio. Son muy importantes también las instituciones que existen en los países. Por ejemplo, es muy importante que haya un sistema educativo que sea inclusivo, ¿no? Que sea universal para todas las personas, para todos los niños y niñas, incluso para quienes estén en situación irregular, ¿no? Que el sistema educativo es una pieza clave para integrar a las personas en una sociedad. Y también es muy importante que haya unas condiciones de trabajo dignas. Y ahí enlazo con el tema mío de los Claro. cuidados, porque lo que suele pasar es que los sectores laborales donde más mano de obra migrante hay, y esto sucede no solo en España, sino Claro, que se sí. replica en distintos países, son los más precarios, porque son donde la población nativa no quiere trabajar por la peligrosidad, por los bajos salarios, por los riesgos laborales, por las malas condiciones, etcétera. Entonces estos sectores suelen ser pues la agricultura, los cuidados. Dícese que sin eles España non podría ter o estatus económico que ten. Por supuesto, los migrantes son una contribución a la economía fundamental. Es un error considerar esos discursos de nos quitan el trabajo, Claro, no. vienen a invadirnos, todo ese tipo de discursos de odio. Yo pienso que hay que desmentirlos y hay que luchar contra ellos muchas veces con datos, ¿no? Pero Que son los que tamén, nos muestran cómo es la realidad y el aporte tan importante que hacen. Pero tamén outra cousa, non? Ese discurso tamén de que temos que traer migrantes para que nos paguen a xubilación, para que cuiden aos vellos, para ese discurso utilitarista a mí por lo menos tampouco cerra. Claro, claro. O ideal sería que a xente non tivera que migrar obrigada, non? Que Claro. cada quen puderase quedar no seu país. Non, por iso tamén nosotros estamos traballando as desigualdades a nivel global, porque o ideal sería que a xente pudera desenrolarse no seu país, ter unha vida digna sin necesidade de emigrar. Claro. O que quere emigrar, que migre, por suposto, pero non obrigado. Esa sería a premisa, non? Exactamente. Un mundo sin fronteiras. Eso. Un mundo sin Pero fronteiras. donde cada quen pode vivir dignamente. Claro, no, claro, na claro. terra donde naceu. Ai, estaríamos falando 1000 horas, pero o tempo é ouro na Sí, radio sí, moito sí. máis, non? Moitísimas gracias, Paloma. Gustache Montevideo? Muchísimo. Sí? Sí, estoy Bueno. muy contenta. Tes ganas de volver? Como vai a ser? Teño ganas de volver, claro, por estar outra vez na miña casa, pero estou pasándolo xeñal, estou disfrutando moito de Montevideo, é unha cidade super interesante, Uruguai é un descubrimiento para mí. Sí? Gústame moito, sí. Bueno, pues moitísimas gracias por estar con nós. Tamén a ti, Rafael. Bueno, gracias a ti, Toni, que sempre gusta vir por aquí a falar un pouquinho. Claro que sí, claro que sí. Vamos a Gracias. escoitar música. Ave a miña, o derradeiro tempo que pasou. Ave a miña, estás morrendo. E que nos tira a ti e máis a mí voltar polos camiños do recordo. E atoparnos tan xunguidos
de novo como onte, envoltos no marmullo, somente estrocado polo vento. Aldea miña, dos prados e dos montes máis fermosos, de ríos de auga transparente, de homes sementando vida. Prados e dos montes máis fermosos, de ríos de auga transparente, de homes sementando vida. Sempre. Aldea miña, berce dos meus sonos despertos, aldea miña, xa nin sonos temo. E que nos diga a ti e máis a mí, voltar polos camiños do recordo, e atoparnos pretos dun palleiro, como sempre, tendo un secreto, somente estimais eu no ceo aberto. aldea miña, dos prados e dos montes máis fermosos, de ríos de augas transparentes, de homes sementando vida. Sempre. Aldea miña, dos prados e dos montes máis fermosos, non vexo homes nin nenos nas tuas terras, xa non hai leiras, aldea miña, estás morta. Miña aldea, miña aldea. Bueno, amigos, tuvemos un pouquiño de charla con estes sociólogos porque dá gusto falar destos temas da violencia de xénero, dos ancianos, dos nenos, en fin, todo eso que ten que ver coa sociedade de hoxe que estamos a vivir, verdad? Pois entonces agradecemos moitísimo a Paloma, esta profesora de Socioloxía da Universidade da Coruña, e máis a Rafael Rey, que tamén ten que ver coa Facultade de Humanidades de Uruguai. Ana, cando quires vamos ás novas, sí? Bueno, sí. Pois a ver, vamos a ver, esta que di premio para a galega Isabel do Barro, a ver. A pianista compostelana Isabel do Barro acadou o premio a mellor álbum de música clásica nos Grammy Latinos polo seu traballo Caleidoscope. Do Barro consolidouse como unha das pianistas españolas de maior proxección internacional, actuando en escenarios de primeiro nivel como o Carnegie Hall de Nova York. Bueno, aí Ana Belén saca un Novo álbum, exactamente. A artista presenta hoxe domingo en A Coruña o seu novo álbum titulado Vengo con los ojos nuevos. O novo álbum ten unha forte temática feminista e inclúe distintos xéneros musicais como bachata, rumba e tamén balada. Bueno, fallouse o premio de poesía Lorenzo Baleirón. Inés Mosquera Calvo, que naceu en Padrón en 1992, é especializada na docencia de linguas estranxeiras e ten unha mestría en lingüística aplicada pola Universidade de Vigo. Traballa tamén como traductora. Agora, Inés Mosquera acaba de gañar o primeiro premio do certame de poesía Eusebio Lorenzo Baleirón, convocado polo Concello de Dodro coa súa obra titulada Upupú, que nome máis raro. Bueno, Upupú, que nome máis raro. Que nombre máis raro. Bueno, pues sí, Upupú. Vamos a intentar a ver se podemos falar con Gustavo del Río. Quen é Gustavo del Río? Pois é un licenciado en teatro e graduado con honores pola Universidade de América, é director da compañía de teatro da Coruña, do teatro Os Náufragos na Coruña. Gustavo estuvo en Montevideo jueves, venres e sábado, ahora xa vai de volta para Galicia, pero tuvo un éxito fantástico aquí en Montevideo e nós queríamos
queríamos falar un pouquiño con el, e Ana está intentando desde o aparato, desde o teléfono, intentando conseguir a este, que foi premio de máis María Casares, trouxo a Montevideo unha obra titulada Hugo, que é unha obriña pequena, pero que non é un conto infantil, nin unha historia para comentar, senón unha historia para vivir. Por qué? Porque esta obra titulada Hugo foi eso, unha ganadora de moitísimos premios, e que busca visibilizar os trastornos do espectro autista, dos nenos autistas. Quixéramos solamente, Ana está intentando saludar a Gustavo, que polo moito que aporta a estas obras, entre elas outra que podemos falar de alguna maneira. Xa creo que xa o temos ao teléfono. Gustavo, moi bons días e benvido a Sempre en Galicia. A ver se nos escoita, Ana, porque... Sí, Gustavo, bons días. Bom día, que tal, como estades? Bueno, Gustavo, estábamos falando de ti, dese grupo de teatro que trouxaches a Montevideo, a obra Hugo. Contanos un pouquiño como recibiu o público esta obra, Gustavo. Pois a verdad que moi contentos. Foi unha experiencia maravillosa, o público tanto infantil como de adulto que estivo onte no teatro. Foi maravilloso. Decíamos outro día que nos sentíamos como na casa, e sí que eso é unha cousa que se nota tamén no espectador que vai a ver Hugo, non? Gustavo, hai conciencia do autismo, deste problema que pasou Hugo en algunha maneira, non? Porque non é unha obra infantil, verdad? É unha obra para a infancia, pero sempre decimos que é unha obra para todos os públicos. A verdad que esa sensibilidade... Falábamos disto no encontro que tivemos despois, tamén coa xente da comunidade galega, que é moi necesario facer unha sensibilización e unha visibilidade dos temas, e a través das artes escénicas é unha das mellores propostas, porque realmente tes aí o actor ou a actriz actuando e vendo como ten esa condición de autista, que é o que falábamos onte, non? A verdad que a xornada de onte, tanto digamos, na función como posfunción, que tivemos aí un encontro con pais, nais que tiñan fillos con trastorno do espectro autista, a verdad que foi moi emotiva e moi reveladora, e aprendimos moito, non? Que eso sempre é importante. Onte en Sábado Sarandí, estuve escoitando a entrevista que che fixo o querido amigo Jaime Clara, e fíxome recordar, Gustavo, aquela canción de Víctor Manuel, Solo pienso en ti, verdad? Cando falabas de Hugo. Unha canción que ten moito que ver con todo o que fas ti tamén, verdad? Sí, totalmente. Falábamos desa canción, eu lembraba que esta historia contarma unha vez, pero non lembraba cando estábamos falando onte na entrevista. A verdad que sí que ten moito da conexión que fai Hugo con Laia, que é o personaxe que fai María Roja, e Hugo e Jimmy Núñez, e a verdade que esa conexión para buscar ese lugar de encontro, de amizade, de amor entre dúas persoas, amor no sentido amplo da palabra, pois é verdade que parecese moitísimo, sí. É moi conocida a sensibilidade do público uruguayo ante estas cousas. Como te recibiu? Como sentiches esa sensibilidade desde o escenario? Sentímolo, porque en Hugo hai algo moi bonito que ocorre, que é que hai momentos de silencio e de comunión co espectador, que realmente chegan a profundizar tamén nas emocións dos actores e na proposta, na posta na escena. E aquí pasounos, non? De repente eu, que estaba entre o público, notaba como tanto nas escolares os rapaces e rapazas tiñan unha conexión moi bonita a nivel emocional, e onte tamén cos adultos foi unha experiencia maravillosa, e esa conexión que creo que é especial, que tes razón. Eu noto que o público de Montevideo é un público moi agradecido co teatro galego, e ademais é moi culto no teatro tamén, non? Está acostumado a ver teatro, e iso para nós é unha cousa moi importante, porque notámolo cando estamos ali dentro, non?
Gustavo, os náufragos fan solo teatro social ou contanos un pouquiño? Pois mira, falábamos disto tamén onte, porque eu dicía que non, que o teatro social non está, digamos, enfrentado ao teatro de entretenimento. É dicir, que nós cando vimos o teatro de repente decimos, vamos a ver unha peza de teatro social, pero eu quero ir a rirme, non? A risa é unha parte tamén crítica, é unha parte tamén necesaria nun espectáculo como Hugo, porque Hugo ten esa conexión tamén a relaxación do público cos personaxes, e tamén nos estamos moi concienciados con dar visibilidade a temas sociais que normalmente non son visibles como este tema, pero en realidad Náufragos ten esa liña, digamos, de traballo para todas as montaxes. O sea, decir que tanto no teatro de adultos como no teatro infantil sempre prevalece o tema social por encima de todo. Contabades cos auspicios da Xunta de Galicia, verdad, para este viaxe a Montevideo? Sí, tenemos en realidade a delegación a Secretaría Xeral de Migración a través da delegada do goberno Elvira daqui, do goberno galego en Montevideo, foi unha gran aportación, sobre todo no que ten que ver co público e con esos centros educativos que viñeron a visitarnos, que é o máis importante, ¿no? O público aí. Pero tamén temos a axuda da Deputación da Coruña e temos a axuda do Ministerio de Cultura. Entón, por aí foi como unha mestura de varios, digamos, auspicios para poder vir e poder chegar a Montevideo, non? Gustavo, moitísimas gracias polo túa presencia aquí en Sempre en Galicia, este programa que se fai en galego, o programa máis bello do mundo, hai 75 anos que estamos en Antea. Moitísimas gracias e tiñades un novo regreso á terra, Moitísimas gracias a vos, é sempre un placer estar con vos e atendervos, porque é moi necesario seguir falando en galego e que o noso idioma tamén nas escénicas este moi presente. Claro que sí. Gracias, Gustavo, gracias. Vamos a escoitar un romance de Don Gaifeiros. E onde vai aquel romeiro, meu romeiro a donde irá? Camiño de Compostela, non sei se li chegará. Os pés leva cheos de sangue, xa non pode máis andar. Mal tocado pobre vello, non sei se li chegará. Que longas e brancas barbas, ollos de donde mirar, ollos gazos leonados, verdes como aucado mar. E onde ides, meu romeiro, onde queredes chegar? Camiño de Compostela, onde teño meu fogar. Compostela é miña terra, deixei nascerte a nosa, relucindo
Que bonito este de Don Gaiferos, verdad? Este romance tan bonito que ten polo menos 800 anos de vida. Vamos agora a falar do patronato, Ana. Sí, bueno, moi importante recordar que mañá luns 24 temos as eleccións para a renovación parcial da Xunta Directiva. É moi importante que todos concurran e participen do que son estas eleccións. Creo acompañar... que se renova, Ana. Se renova parcialmente porque a Xunta Directiva do Patronato ten 9 membros. Un ano renóvanse 4 e o ano seguinte 5. Nesta oportunidade corresponde 5. De maneira que sempre queda a metade da Xunta Directiva un ano máis. Renóvase non totalmente, senón parcial. Claro. Iso é unha boa cousa para poder dar continuidade ao que son os traballos e a línea de traballo do Patronato. Así que mañá, a partir das 4:30 da tarde ata as 7 da tarde, temos as eleccións no Patronato, así que tedes un horario bastante extenso para poder asistir. Mañana, luns 24, eleccións no Patronato, a partir das 4 da tarde. Claro. Temos tamén, xa que van a votar, poden ver o que é a exposición de óleo e fotografía cos traballos dos alumnos de todo o ano. Poden pasar a velas. O venres tamén tivo lugar a charla sobre o realismo mágico en Galicia a cargo do Obradoiro de Literatura que dirixe Nedi Varela. Estas foron as actividades desta semana. Unha charla preciosa que tivo lugar o día venres, e a exposición segue, de maneira que foi inaugurada, pero ali están todos os traballos do Obradoiro de óleo que dirixe Carmen Viqueira e de fotografía que dirixe Josema Martínez. Así que poden pasar a velos. Van mañana a votar e logo no salón de actos a ver os traballos. Gustoume moito isto de realismo mágico en Galicia. Sí, realismo mágico en Galicia, sí, falouse moito. Bueno, ti sabes que aquí en Latinoamérica resalta, non é o único, pero resalta a figura de Gabriel García Márquez nesto do realismo mágico. En Galicia falouse moito neste eido de Álvaro Cunqueiro. Claro. Álvaro Cunqueiro, así que sí, neso consistiu. O autor de Merlín. Sí, Merlín e familia. Bueno, sí. que máis? A ver. Bueno, e logo tamén para esta semana outra cousa moi importante. Estivemos falando aquí en Sempre en Galicia do que foi a estrea en Galicia do filme sobre a nosa audición sobre Sempre en Galicia, o filme de Xan Leira, que titulado Sempre en Galicia, voz e pensamento galeguista na emigración. Xa foi estreada, pero segue a presentarse en distintos lugares de Galicia. Pois este xoves 27 teremos a exhibición deste filme no Patronato. Así que o xoves 27, o próximo xoves agora desta semana, a 7 da tarde exhibiremos o filme de Xan Leira sobre a nosa audición no Patronato. Agardamos a todos tamén para ver en Montevideo por única vez. Se estiveran en Galicia, ten oportunidade de vela, claro. Se non poden un día, outro día, porque está percorrendo distintas localidades. Sí. Pero aquí en Montevideo o filme vai ser exhibido entón este xoves 27 ás 7 da tarde no Patronato. Bueno, vamos a escoitar unha canción que se move moito de moverse, Sementeira. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Un meniño revoldeiro que fale na lingua vai, que suba os vexedeiros a froita verde roubou. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello
sellos, un rostro de fume pan, que conte con todos os nenos do pouco e do paspallón. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantor. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantor. Un cantar de redención, un bello e novo cantar, que troque a desolación nun limpo e carborión. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantor. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantor. Loco deixaime morrer entre dous regos queimado, cando veñan os solpones dos homeses famiados. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantor. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantor. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, traemos o noso currunchiño unha pequena biografía de unha estupenda poeta que morreu hai poucos anos, non? No 6 ou 7 anos, no non? 2017. Ajá, no 2017. anos. E recordámola hoxe por ser o mes do seu nacemento. Ah, moi ben. Pois vamos a ela, Xoana Torres. Xoana Torres, poeta, dramaturga e escritora en lingua galega, que naceu o 22 de novembro de 1931 en Santiago de Compostela. Pasou parte da súa vida primeiro en Ferrol, onde foi alumna de Carballo Calero e máis tarde en Vigo. Estudou Filosofía e Letras na Universidade de Santiago e foi parte dunha xeración de escritores defensores da lingua galega durante o franquismo. Os temas sobre os que escribiu refiren á identidade, á emigración e ao mar, sempre en relación con Galicia. Nesta época participou en recitais xunto a poetas da xeración das festas minervais como Bernardino Graña, Xosé Luis Méndez Ferrín ou Xosé Luis Franco Grande. En 1957 publica o seu poemario Do Sulco, al que seguirían despois outros como Estacións ao Mar e Tempo da Ría. A través da familia estivo vencellada ao mar, foi filla de mariñeiro e logo casou con mariñeiro. Como dramaturga recibiu o Premio Castelao en 1966 pola súa obra Un hotel de primeira sobre o Río. E no eido do ensaio folle outorgado en 1972 o Premio de Etnografía da Deputación da Coruña pola súa obra San Andrés de Lonxe, mitos e ritos. Xoana Torres foi pioneira na literatura infantil e xuvenil galega, autora do primeiro libro para nenos de autor galego, titulouse Polo mar van as sardiñas, escrito este en 1967. Ingresou como membro da Real Academia Galega en 2001 co discurso de ingreso titulado Eu tamén navegar. Morreu en Vigo, como decía Ana antes, en setembro de 2017, aos 85 anos de idade. No seu poema máis célebre, Penélope, a muller responde ao oráculo dicindo: Existe a maxia e pode ser de todos. A que tanto novelo e tanta historia? Eu tamén navegar. Bueno, pois esta foi a vida de Xoana Torres.
Bueno, amigos, con esta... A ver, que queres decir, Ana? No, que antes de irnos, recordade, mañá, eleccións a partir das 4 da tarde no Patronato e os xoves a exhibición do filme sobre Sempre en Galicia. Bueno, pois teñan en conta mañán, desde a 4:30 da tarde, eleccións no Patronato. Que pasen moi ben, volvemos o domingo, como sempre, aquí en Sempre en Galicia, para traerles novas cancións, entrevistas, todo o que ten que ver con Galicia. Hasta o domingo que ven, amigos. Hasta o domingo. Dar mornura, foi soedade desconforma dentro, e a semente a cair en terradura. Como i vivir mañá sin a luz túa, como i vivir mañá sin a luz túa. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.